señores, é o primeiro ataque do goberno galego ao sistema sanitario público da nosa comunidade. E parece nos moi grave que o señor presidente da Xunta permita a decisión dos responsables da Consellería de disminuir os orzamentos dos centros sanitarios públicos e que a isto lle chame precisamente plan de austeridade. Isto o que é, é un ataque ao sistema sanitario público galego cando o señor Feijó se enche a boca de decir que é un defensor do sistema sanitario público, a primeira decisión que toma a súa conselleira é reducir os orzamentos de todos os centros sanitarios de primaria e de especializada. Esperamos que este diñeiro, que como vos, despois vos direi ascende a 6 millóns de euros, non sexa o diñeiro que vai a utilizar a conselleira para derivar os pacientes galegos, os centros privados de dentro e de fora da nosa comunidade, cando aprobe o famoso decreto de tempo máximo de espera que ven de anunciar o principio da súa andadura como responsable de sanidade. Esta é a primeira vez que descenden os orzamentos dos centros sanitarios desde fai cinco anos. E esta é a primeira medida que da a que a principios de xunio envía ese correo electrónico. Quero recordar que nos últimos catro anos, co goberno eh, anterior, es decir, co goberno bipartito presidido por un socialista, se incrementaron os orzamentos da sanidade pública 1.374 millóns de euros. A mesma cantidad que incrementou o Partido Popular en 10 anos. So, tan só so en 4 anos incrementamos esa cantidade. O que fixo? que Galicia pasara dos últimos postos en financiamento sanitario público por habitante a ocupar o sexto posto en financiamento por habitante do estado español. Pasamos a gastar por habitante 1360 euros. Por primeira vez, por primeira vez repito, por encima da media do estado español, o que non faría ningún goberno responsable sería o que está facendo agora o Partido Popular, que reducir os orzamentos dos hospitais en un capítulo tan importante como é o do suministro de material sanitario e fármacos. E isto é unha demostración máis de por como mentiron os cidadanes. E, en resumen, o hospital de Lugo acaban de comunicar a algún dos responsables asistenciais que teñen moitas dúbidas de que se poña en funcionamento a unidade de hemodinámica que nunca quiso planificar o Partido Popular e que planificou, proyectou e dotou nos orzamentos o Partido Socialista e que, ademais, sería un agravio comparativo sin parandón na sanidade pública galega deixar unha sola provincia galega sin unidade hemodinámica. Pero moito nos tememos que isto vai a ser a línea de actuación do goberno galego dirixido por o señor Feijó desde logo, desde o Partido Socialista de Galicia, non vamos permitir ni un solo paso atrás nas medidas introducidas na mellora de no financiamento